Os galegos somos singulares, ata na forma en que nos asentamos no territorio. Así que cando buscamos unha solución ao problema da vivenda, tamén debemos ser orixinais. E unha das claves será facer eficiente a mobilidade nas áreas metropolitanas, que xa concentran a maior parte da poboación. Máis do 55% da poboación galega reside nas 7 grandes cidades e nas súas áreas de influencia. En total, case 1,5 millón de persoas. Unha urbanidade propia galega, singular no sentido como temos a gastronomía, como temos o territorio, como temos o clima. Temos unha urbanidade singular, periférica, non absorbente, con unha serie de características que podemos falar de urbanidade galega. Unha poboación avellentada que está recibindo inmigrantes e que ten na vivenda un dos principais problemas para seguir medrando. Non están decrecendo no caso de Vigo, no caso da área de Coruña, no caso de Santiago, gracias a que atraen outra poboación, o sea, a migración. Pero ainda así, dentro de 5 anos, nin con esas, o sea, va a reducirse a poboación. Claro, eso é como falta de combustible nese vehículo que é a sociedade galega e as urbes e as cidades galegas. O Atlas Urbano da Sostenibilidade tamén apunta a necesidade de seguir potenciando a mobilidade nas áreas metropolitanas para reducir o uso do vehículo que segue sendo maioritario para os desplazamentos en Galicia.